contra das mulleres, esta conversa de mulleres. Pensamos desde María Pontevedra que era importante ter presencia e ter a posibilidade de un espazo onde conversemos e onde nos metemos tamén un pouco as nosas propostas con respecto a algo tan importante como somos as mulleres, que temos moito que decir. Eu vou a falar desde en primeiro lugar, en segundo lugar, vos quero presentar a Tara Isabel, que aceptou o noso convite de María Pontevedra, socióloga, para tamén manter con nós esta conversa. Ter Casal, que é a candidata de María Pontevedra, que xa conheceres, Lidia Senra, que a que cabeza por parte de Marea, en Marea, a candidatura ás eleccións europeas, xa foi, xa é, de sempre, a nosa voz en Europa. Retomo o que vos decía con respecto ao municipalismo, no que eu participo e no que eu formo parte do meu grupo. Queremos dar unha mirada de mulleres, unha mirada violeta, que pensamos que en moitos casos non está moi presente neste concello. Entón, quería simplemente centrarme en tres puntos das propostas que nos presentamos de cara ao vindeiro goberno que sairá o vindeiro 26 de maio. Unha primeira parte referida, vou coller a chuleta, o tema algo tan cotial, tan presente e tan básico como son os cuidados. Moitas veces entendemos o feminismo, se fala de que o feminismo ten propostas radicais, propostas alternativas para un futuro que ainda falta moito por vir. Pois unha primeira proposta da que nos queremos falar é de algo tan básico e tan próximo e tan sinxelo como é facilitar a vida das mulleres. En algo tan básico como é, vemos tanto na cidade como nas parroquias, que as mulleres habitualmente, maioritariamente, somos as que nos encargamos, as que se encargan do cuidado dos maiores. Vemos na cidade, pues, sobre todo mulleres, moitas mulleres migrantes, que están contratadas por homens de mulleres maiores para encargarse do seu cuidado. Bueno, pues, algo tan básico que está formando parte, pues, en día, de ese urbanismo feminista que está experimentando en moitas cidades, é facilitar que esos cuidados se sean máis asequibles para as persoas que os proporcionan. Se fala en Pontevedra de que é unha cidade non desplazas, son abertas para todo o mundo, que son lugares de encontro. Ben, son lugares de encontro ocupados maioritariamente por establecimentos comerciais de hostelería. A mellor simplemente algo tan básico e tan sinxelo como habitar espacios, bancos, públicos en distintas plazas para que as mulleres, sobre todo que se dedican a sus cuidados, poidan en algún momento sentarse coas persoas as que coidan, facilitaría esa posibilidad de algo tan básico e tan sinxelo como eso. Unhas parroquias donde as mulleres non son contratadas, sino normalmente son as mulleres da familia que en moitos casos renuncian a súa vida personal ou laboral por dedicarse a esos traballos, a posibilidad de poder a centros de día que non existen nas parroquias deste concello permitiría que as mulleres pudieran desenvolver a súa vida personal ou profesional se tiveran a posibilidad de que os mayores ou seu cargo tiveran por menos un tempo non poder estar en outras circunstancias e non a cargo sempre das mulleres. Algo tan básico que parece que é de libro e que é cotía, pero nos queremos enfocado desde esta mirada violeta, unha mirada que mira desde a óptica das mulleres. Eso no presente, no cotía, no diario. Tamén no presente en no diario seguimos encontrándonos desde ano 2019 levamos 20 mulleres asesinadas. A violencia marxista é algo que sigue estando aí, é algo que leva unha trayectoria que parece que non ten parada. E tamén pensamos que hai que poner o punto tamén desde o Concello en esa lacra tan terrible, non? Que nos segue azotando. A realización participada, evidentemente, polos colectivos feministas da cidade, por
as instituciones do Concello de un plan de violencias machistas que non está desenvolvido, tamén para nós é parte fundamental as medidas que queremos impulsar de cara ao vindeiro goberno que salga destas situacións. Non só ese plan debería recoller talleres, por exemplo, obradoiros de empoderamento das mulleres que tampouco están establecidos nas parroquias nin nas cidades, porque parece que o tema das mulleres é algo que ten unha referencia estatal ou da Xunta. Non, tamén desde o Concello temos moitísimo que facer e habería moitísimas cousas que desenvolver en esa línea. Dentro dese mismo tema da violencia, a implementación, a habilitación de puntos lila, os numerosos festas, eventos, conciertos que ten este concello, que son tan numerosos, puntos lila onde as mulleres poden acudir en casos de abusos ou agresións sexuais, tamén para nós é un elemento fundamental que teña que estar articulado dentro dese plan de prevención e de lenta contra violencias, de xente. En o longo camiño por a igualdade que nos queda por percorrer despois de tantos anos de simonía, de tantos séculos de simonía patriarcal, onde as mulleres ainda estamos tan longe de acalar un lugar que me parece importante no Concello de Pontevedra, nove candidaturas ás eleccións municipais, todas elas encabezadas por un home, incluída a nosa. Quero dicir que non... pero bueno, pensamos que realmente é algo importante a ter en conta. Desde aquí me gustaría poñer en valor a nosas compañeras de Alcoma Sober, encabezadas por Paula Verao, que teñen unha candidatura de 11 mulleres. Son mulleres, é certo que a lei o permite, pero tiveron a valentía de facer unha candidatura realmente que represente o que debería ser en moitos sitos algo normal e habitual, non? Feito tamén de que Lidia encarece por parte de Marea pois a nosa proposta para o Parlamento Europeo, non? Aposta para as mulleres pois é algo realmente que nos queda moito camiño por percorrer, moito camiño por alcanzar. Desde a miña óptica de educadora quería tamén pararme nese tema, non? Pensando no futuro lo que las, bueno, das nosas mozas, non? Temos presentado xa hai tempo e tamén valoramos como unha medida importante o deporte, que forma parte tanto do mundo que hoxe está presente de todos os lados, non? Que parece que é o que move tanto este país, pois este Concello de Pontevedra tamén é potencial que os clubs deportivos do Concello que operan no Pontevedra para as subvencións que reciban por parte das institucións prime de alguna maneira que teñan equipos, se priorice, por exemplo, para as subvencións, que teñan equipos femeninos, das dúas categorías, das categorías que teñan dentro dos seus órganos de dirección, que teñan tamén unha paridade entre homens e mulleres, cosa que é bastante extraño, bastante anómalo, e que tamén que teñan monitores, tamén que haya esa paridade nos monitores entre homens e mulleres. Algo tan básico como eso que permitiría potenciar o deporte femenino, o deporte de base, e logo que permitiría tamén que os deportistas puderan tamén alcanzar os parámetros da competición, pues para nós son tres puntos simplemente, non que me tiene un pouco tamén bastante atropellada, pero son tres puntos que nos gustaría bueno, que se tiveran en conta, son sinceros, parten do común, parten do básico, que pensamos que deberían marcar simplemente tres líneas muy concretinas lo que debería ser poner un poco esa mirada violenta que tanta falta hay en este concello y en la sociedad en general. Vos deixo con Teresa, que nos va a dejar el concello de la súa óptica, no ya política, sino de otro plano. Agradecervos a candidatura de Marea, a invitación. Como vos decía, compañeira, non son da candidatura, pero, bueno, invitaronme
a este espacio e como opción persoal sempre que me chaman a espazos que facilitan, que fomentan o crecemento da sensibilidade e da consciencia das mulleres, pois é o que podo, gustame poder participar. É unha perspectiva, o enfoque que lle dou a miña pequeniña intervención non vai ser un enfoque tan práctico, tan inmediato das políticas municipales que teñen que ver con medidas para buscar modelos alternativos ao patriarcado no afora, neso que vemos no afora. E eu quería centrarme un poquinho neste momento en como o patriarcado, ademais de estar no afora e aí é máis visible, pois tamén está no adentro. E que quero decir con isto? Pois está no adentro de dúas maneiras, non? Bueno, eu entendo o patriarcado dunha maneira moi sinxela. É un sistema donde hai unhas relacións de dominio e submisión nas que simbólicamente na realidade, ademais de simbólicamente pois colocan os homens e o masculino no arriba e as mulleres e todo o que ten que ver con o mundo das mulleres no abaixo, na submisión. Entón, construese un sistema de dominio e submisión, unha relación de poder, unha relación xerárquica, vale? Entón, eso percibimos no afor, nesas cuestións que tú estabas comentando, de posibles medidas a realizar no afora, o que pasa que o patriarcado tamén é un sistema de dominio que está no adentro, e está no adentro de dúas maneiras, non? No adentro das nosas organizacións, nas organizacións que queremos ter como ferramenta de transformación da realidade, pois aí é interesante empezar a darnos conta canto hai de patriarcado aí, porque na medida en que percibamos e nos deamos conta, poderemos tamén facer cambios. E eu así, nada, cando preparaba isto, inmediatamente me deu unha frase dunha maravillosa feminista que se chama Audre Lorde, e que decía algo así como será que podemos cambiar a casa do amo coas ferramentas do amo? E eu desde logo creo que non. Por eso buscamos facer un xeito diferente, ademais do que facemos e queremos facer cousas diferentes no que, tamén estamos empezando a pensar no como, no? E no como vai moito do que construímos. Entón, o patriarcado decía, entendo eu que está tamén nas nosas organizacións, en calquer organización social, e tamén nas nosas organizacións políticas. Entón, empezar a pararnos a ver todo isto, eu creo que é interesante para toda a xente que nos situamos nese mundo da esquerda, que quere dicir, bueno, pues neses espacios que optamos por outra sociedade, por outro modelo de vida, por outro modelo social. E despois tamén o patriarcado está no adentro, no noso adentro, e aí é onde está máis difícilmente observable, pásanos moi desapercibido, está no adentro deso que a sociedade construye como homes e está no adentro desas persoas que a sociedade construye como mulleres, ¿no? Entón tamén no adentro nos mesmas somos patriarcales, ¿eh? Entón empezar a ver que rasgos de patriarcado pois temos no adentro e poder ir cambiando as nosas formas de facer, de decir, de estar, ¿no? Eu pensaba neste espacio e estaba segura, ainda non chegar aquí, pero estaba segura
iba a ser un espacio circular. Isto xa é unha forma de transformar a realidade, non? Non estamos reproducindo unha relación de poder, un espacio piramidal, sino que estamos construindo un espazo circular. Entón, este mesmo que parece insignificante está axudando a transformar a realidade no sentido, non? Bueno, polo menos a mí me parece, non? Que estes elementos aparentemente que non teñen moita importancia, pois sí que a teñen, porque están dicindo cousas. Bueno, eu creo que outro día falábamos en un encontro en Compostela, ¿no? Tamén que entendes que bueno, un poquinho moderado e facilitaba a Lidia, pues falamos moito, ¿no? De como ou bueno, polo menos algo entre moitas outras cousas de como as mulleres nestes momentos as mulleres e o feminismo, ¿no? Unha cousa somos as mulleres e outra cousa é o feminismo. O feminismo é unha corrente de pensamento, de praxe que aposta, ¿no? pola igualdade con respecto ás diferencias, ¿no? Pero que aposta pola igualdade na sociedade. Entón, como o feminismo cada vez máis estaba sendo un movimento, unha filosofía, unha perspectiva teórica e unha práctica das máis cuestionadoras do sistema neoliberal capitalista, ¿no? Que é fillo do patriarcado. Claramente, o patriarcado tuvo varios fillos e o último, que é o que nos estamos vivindo, é este modelo de sociedade neoliberal. Entón, bueno, como todo movimento feminista estamos sendo capaces, ¿no? De cuestionar moi no cerne os fundamentos do capitalismo. A compañeira falaba dos cuidados, por exemplo, ¿no? Algo tan elemental, tan do diario, e eu creo que unha das fisuras importantes nucleares para desmontar o capitalismo, ¿no? Porque o capitalismo ao final é establecemento das persoas para o beneficio do capital, o beneficio dunhas poucas persoas da sociedade. Entón, isto que parece tan secundario, ¿no? Que é a importancia de recuperar, desvelar, darnos conta dos cuidados que fomos as mulleres maiormente na historia da humanidade, as que estuvemos pendentes dos cuidados das persoas que tiñamos cerca, dos cuidados da terra, tamén moito do cuidado dos animais, pois empezar iso a darnos conta da importancia que ten para desmontar este sistema, bueno, pois eu creo que é unha chega do feminismo, ¿no? Nese mesmo sentido, poñer a vida no centro, bueno, pois son achegas, polo menos desde certas correntes do feminismo, que están aí como rompendo, ¿no? Desmontando estas bases do capitalismo, que aparentemente parece que é un sistema que se autoperpetúa e que non podemos desmontar. E bueno, pues, creo que seremos capaces, ¿no? de facelo. Entón, a importancia, ¿no? de empezar a darnos conta de todo ese sistema patriarcal que temos dentro de nós, no adentro, e tamén nas cousas que construímos, ¿no?
porque se non temos suficiente lucidez, estamos traballando moitísimo, gastando moita enerxía para reproducir o que xa temos. Máis traballo e máis horas e máis tempo non significa que estemos facendo o traballo máis eficaz para romper o sistema dominante, ¿no? Porque simplemente podemos estar reproducindo, que no meu entender é moi moito da nosa acción política, das nosas estrategias políticas están reproducindo e reproducindo e reproducindo o sistema de poder. Non sabemos sair de aí. Eu creo que ese é o reto nestes momentos da esquerda, de certa esquerda, ¿no? Empezar a plantearnos e empezar a buscar novas vías para non reproducir un sistema de poder no que continuamente nos vamos colocando, nos colocan no abaixo e a ver se coloca no arriba, pero en outro momento eu coloco no arriba, porque como vou estar sempre no abaixo, e estamos así continuamente generando unha cantidade de dor inmensa, ¿no? Porque o sistema de dominio e submisión genera dor nas persoas, e dor na relación, sino dor nos contextos, ¿no? Entón, bueno, desde a terapia de reencontro, que é o que eu estou traballando agora, apostamos por introducir bo trato no que facemos nas relacións de tú a tú, no que construímos organizativamente e, por suposto, introducir bo trato a nivel estructural, social, vale? E tamén comigo mesma. Se eu non son capaz de construir bo trato para a miña vida, non vou saber construir bo trato nas miñas relacións ni no que eu vaya realizando no meu traballo, nas miñas, no meu activismo, etc. etc. ¿No? Bueno, así, ¿no? Eu creo que despois na conversa pues, van sair posiblemente máis cousas e poderemos afundar máis no que nos apeteza a todas. Xa teño unha trayectoria de vida bastante longa, profesional e familiar, e polo tanto queríamos contaros un poquinho como foron esas cousas e esos atrancos ou esas facilidades, ou máis ben dificultades que me atopei na vida, ¿no? Sempre, claro, referido ao feito de que eu sexa unha muller, e isto xa o contei moitas veces porque é algo que a mí me marcou moito. E é o feito de que cando eu era unha nena, nos éramos dous irmáns maiores e logo dúas mulleres, eu era pequena de todo. E eu sempre me gustou ler e sempre quixen estudiar, pois que ademais miña nai, que non era nada moderna, pero sin embargo, nos decía miña narcomán e a mí que estudiáramos, que buscáramos o xeito de ter un oficio, unha profesión, para non ter, para poder ser independentes económicamente
e non te atreverelle cartos nunca a un home. Estou vos falando de comenzos dos 60. É dicir, en ese momento a miña nai era a muller máis moderna do mundo, ainda que era como soltera, non? Eu desde logo tiña un claro, xa digo, desde pequeniña, e fixen dereito. E aí, pois, nas circunstancias da vida, estudei en Santiago, eu en Santiago descubrí o mundo, que tiña un colexo de monxas, o tanto enterei de que a literatura existía, de que a música existía, e de moitas cousas máis que tan hasta o fin. O sea, que creo que para mí foi un paso de aprendizaxe moi grande. A máis tocoume nunha etapa na que en Santiago, pois polos 68, 70, por aí, en que os estudiantes estábamos en plena revolución. E aquelo foi, eu sempre digo, foi das etapas máis famosas da miña vida. E claro, tamén como era noviña, pois tamén tiña un noivo. E el rematara esa medicina, e eu estaba pola mitad de dereito, máis ou menos, non? E eu estaba moi enamorada, e penso que tamén. Pero unha vez xuntámonos coa súa familia, e a súa familia era... Aí, cantón de fora, pero era de lúmulo. Parecía que estábamos destinados a poder ese efeito. Pero o que quero dicir con esto é que ali había un tío no sentido de familiar, un tío e un tío, ¿no? E que era, pois era, como parecía ser, era os que todos lle tiñan moito respeto ali, porque era emigrar a América, non me acuerdo moi ben se ia Argentina ou a México, fixera cartos, e eu notaba que era un pouco patriarca de todo mundo. Entón, dixe a meu pai que estaba moi ben cando a estudiar, pero para ter unha formación, para ter un título, pero que despois, en cando casara con seu sobrinho, lóxicamente a nena, pois, se quedaría na casa, axudaría yo a él, que era médico, pois, no tema de abrir a porta aos pacientes e no tema de levar un cafecinho de cando entre. Eu non sabía nada, pero meu pai contou. E dixo, mira, a mi cae con pinte que saías eso. E entón, claro, pues a mí non sei canto que contarle en ir a onde aquel noivo que tiña que eu quería tanto, e dixo, mira, si isto que dixo teu tío te pensas ti, non tempo, porque eu, desde logo, non caso contigo, nin que mo vida que dixese. E así foi. E como ele dixo que sí, que por suposto, que eso era o que quería de mí, pois pues, dixo un bye bye. Entón, amigo, con un fondo dolor do meu corpo, teño que decir, daquela a vez, cando volvín a casa, debía pesar como 45 ou 46 kilos, porque doeme moito que fixen, pero fixen me convencida. E ademais pensar unha cousa, principios, finais dos 60, principios dos 70, eu unha rapaza que tiña por aquela época 20, 21 anos, perdera un novio. Ele decía, a verdade, que o fora eu, o que deixara, pero bueno, a miña familia parece que non o tiña moi claro, entón, xa estaban pensando e estaban fora con este. De verdade, a miña nai nunca na vida, pero as miñas tías, eu notaba que me miraban con lástima, non como esta rapaza sempre así, sempre será a mesma, e agora como vamos a pasar esta rapaza, menos que dar para os tres anos, e xa te ti que era o que menos me preocupaba a mí, como vou asegurar, naquel momento, en ningún momento da miña vida. Entón, pois eu repetei a carreira, que este un ano traballando como PNN, algún sabrá o que é iso, en Santiago, e, bueno, pois coñecí a unha persoa, un home, e entón, en canto empezou a cousa un pouco en serio, eu me acordo perfectamente, hasta creo que foi no universo, acordaron que foi no universo. E lle dixen, mira, machiño, ven para cá. Eu vou che dicir algo. Eu fixen unha carreira, que estuve traballando un ano en Santiago, estaba tamén indo con un abogado para aprender oficio e tal, e eu vou traballar sempre. Ainda que o que gane, sexa para pagar a quem teña que pagar para que me axude, para que me... Porque eu non quero renunciar a nada. Eu quero ter un marido, se me enamoro de alguén, quero ter uns fillos e quero ter unha casa. Pero eu quero tamén, non quero decir iso de realizarme, porque a mí me parece unha inclusión sobre realizar. Eu quero traballar. E entón, atopei un home que algunos que están aquí o coñecen, que podo dicir que é o máis maravilloso que me pasou na vida, porque ainda seguimos xuntos, depois de todo eso, se quizás se pode creer, non? E teño que dicir que durante toda a miña vida respetouse o que fixen
Non foi fácil, non é fácil vivir comigo, é moito menos foi fácil nestas etapas, non? Pero entón, bueno, só penso que son das que penso que se as cousas se falan e as cousas se debaten antes de, pois logo non hai consecuencias despois de, non? Porque despois, claro, aos 28 anos tiñas a tres fillos e era un pouco complicado conseguir entrar na UNED, como tutora, pois traballaba polas tardes nada máis unhas horas, e entón compatibilizaba como podía o tema dos nenos e o tema da casa co que eu polo menos quería facer. E claro, nestas circunstancias, unha das consecuencias negativas de estar nesta situación é que ni cando era PNN na universidade, ni cando traballei como becaria na UNED, tive cotización. Eso entereime non, pero non dime conta do grave que era cando chegou o momento da jubilación e atopeime que por 2 anos me faltaba por cotizar, descontarme un 20% da pensión, o sea que paguei bastante caro a historia, non? Ben, despois neses momentos en que estaba traballando na UNED, ofreceronme ser fiscal sustituta de distrito, que para sustituir os fiscais cando eles van de vacacións ou cando piden permisos. E entón eu traballaba na audiencia de Pontevedra e tiña que ir tamén ao xulgado de Cangas. E unha vez levoume ao xulgado, non sei se sería a primeira ou así, subimos ao xulgado que daba arriba, e eu vi que desde que entráramos ali había un señor que nas nos con moitos papéis e un boli detrás de meu home, dicindolle, mire, e entón eu dixe, e vostede que quere, dixe, quero que o fiscal me firme estes papéis, e dixe, bueno, pero entón teño que firmarlos aí. Pero este ese mismo día, no sé si no, otro, porque otro día que yo volvía para Pontevedra, un compañero de Pontevedra, un abogado, que tenía costumbre, decía que era medio camino y tal, tenía mucha experiencia, pero siempre decía que se ponía nervioso, no me había juzgado. Cosa que yo valoro, porque significa que era responsable. Y entonces solía llevar a casa. Y dice, bueno, pues marcho contigo después. Y él acabó antes de la casa. Eu baixei, eu acabo un rato, metendo no coche e domingo, o meu compañero dixo o chofer, xa podemos marchar, e dixo xa, dixo o chofer, pero non me dixo usted que estaba esperando por o fiscal. E ele dixo, sí, que son fiscal, e esta señora. Entón, estas son pequenas anécdotas que parece que non teñen importancia, pero que simplemente denotan como era unha época e o que pasaba nesa época, non? E despois, vos podo decir que eu, cando xa polos anos 80, pois fui secretaria da UNED, secretaria xeral da UNED en Pontevedra, por a proposta dos meus compañeros e compañeiras e enfrontándome a digamos, ao candidato oficial, que está visto tamén os retos que tiñan que saber si, pois non me digan, tiña unha secretaria, que era unha muller bastante maior que a mí, e eu notaba que a señora non estaba así ni conforme, este de máis, hasta que me di conta de que o antigo secretario, que sigue sendo xe un día moi amigo mío, da que lo xa ver, e se metere que pasa, porque Consuelo, que se chamaba un día, pois me chama a mí, e as veces incluso me trae unha cosa a firmar, e eu digo, das tres que era para ti. Entón, claro, eu, naquela etapa unha vez estaba pues, na antigua Caixa de Aforros de Pontevedra, un edificio antigo, que non está na hora, non? Frente, moitos tamén recordaredes, o pequeño bar que todos chamábamos o Peti, e que ali baixábamos a tomar un café. E entón, Corina dixe, mira, ven un momentinho comigo, pero pues, temos que falar. E falamos e directamente dixe, que te pasa comigo? Por que non estás a gusto traballando comigo? E foi moi sincera. Dixe-me que porque ela estaba acostumbrada a ter xefes homens, e non servía unha xefa homens. Podo decir que hoxe en día somos amigas, fomos amigas todo o tempo, pero tuve que callarme, tuve que demostrar, que eu creo que é algo que eu non entendo, como eu, tivemos que demostrar durante toda a nosa vida profesional, aquilo que se decía aos homens na miles, non? Na miles, como era, que o valor se lle suponía. Pois eu comprobei nas minhas propias carnes que aos homens, a súa sabiduría sobre unha materia determinada ou sobre o bo facer sobre a materia na que se dedicaban, se lhe suponía. E as mulleres tiñamos que demostrarlo. E a mí pasoume concretamente con esa secretaria e con moitas máis circunstancias que me atopei na vida. Pero bueno, como realmente a miña vida non nos importa nada, simplemente quería matizar as dificultades según na época na que vivas, que te atopas con un tema como.
Pero a miña sorpresa foi porque, como todos ou casi todos sabereis, eu estuve no Partido Socialista, primeiro fui independente, efectivamente, como me recordaba o sentido no debate desta mañana. E despois, porque eu sempre pensei que son socialista por xenética e por nada máis, e non necesitaba levar aquel carteliño que nin museo que me dixera que era socialista. Eu era o que procuraba mostrar cada día que eu era socialista con miñas acións, creo que como hai que demostrar as cousas, non? Pois ali debeme moitas sorpresas porque tiñen unha cousa, non se estaba o tema das cotas, por suposto, que ao principio decía que non, pero depois dime conta que o único xeito de que podamos realmente tocarnos con forza, porque senón non había tutía. E tiñamos moitas sentanzas, non? E tiñamos unha mala costume que era falar moito durante moito tempo, pero creo que así os temas empobrecen, non? O mellor unhas horas, unha hora, dúas horas, e xa está. Pero a mellor, cando matabas as 10:30 ás 11, e resulta que os machitos, eu sempre os chamaba así, directamente, eso decía eles, sempre tiñan algo máis que falar, entón iban tomar un viño, iban cear, eu normalmente marchaba para a miña casa, porque estaba xa un pouco hasta aquí. E entón, pois, descubrías que as decisións importantes, as cousas que realmente logo iban ter reflexo e ter, pois, eso, importancia na marcha do partido, o etc., decidíanse ali, nesas ceas, en nesos viños que tomaban despois, e ti estaba a sumarse, non? E claro, pois a min eso, que quere que vos diga, sabía de mi mal, e non estaba disposta a consentirlo. E entón, bueno, con todo isto que vos teño contado, o único que vos quero decir é que efectivamente, os mulleres que temos há anos, vivimos unhas etapas moi difíciles, para ser nos mesmas e para facer o que queríamos facer. Penso que as novas xeracións teñen moita sorte e penso que realmente eu, por certo, traixe a primeira vez que unha entrevista me preguntaron se era feminista, sabes a cursilada de contestar? Dicen, son feminista pero sin estridencias. Estamos falando de iso, non? Entón, eu, ao principio decía que eu creo que era feminista, pero eu non o sabía, e nesa etapa me pasaba o mismo. Eu sabía, ou sentíame con esas necesidades de levantar a voz, de decir, oi, estou aquí, comigo todas as outras mulheres, non? Pero parecía que se decía son feminista, pois ainda por riba iba a ser peor. E recordo esa frase porque creo que me arrepentí a segunda de decir, pero ali quedou, porque a pesar na prensa, todo quedou feminista sin estilo. Entón, que credes que vos diga? Eu penso que o tema este apuntaba Peque pois, sistemas, proxectos, propostas que temos para as mulleres xa directamente do Concello e falaba estupendamente, por certo, Tareixa sobre todo eso de interiorizado, que elevamos interiorizado o patriarcado. E eu o único que podo, eu casi o pido, non? Pido porque eu creo que as mulleres, eu creio, fixaros, tamén que xa non son, porque cando estuvo Zapatero, no primeiro mandato, no primeiro mandato, eu estaba convencida de que ese nome si era feminista. E de feito se pon unha serie de leis que creímos que realmente nos iban a axudar. Pero claro, que logo me conta, a lei de violencia, por resulta, que o único que servía era para que o mismo juez pois pudera xulgar o tema do maltrato, que o tema do divorcio, que o tema de tal, pero que logo, eso quedou aí. E xa non digamos a lei de dependencia, de que tanto chegou o PP e tal e cual, aí acabouse todo. Entón eu que vos pediría a rapazas novas, que os rapazes novos que estades aquí e aos que sodes non tan novos, pero sí podeis notar moito, é que, primeiro, eu ao mellor son, xa digo, moi simplona, pero eu penso que os dereitos da muller se empezan a adquirir desde que naces, igual que os homens. E do que veis na casa, e do que se practica na casa, porque a escola tamén ten que dar educación, tamén nese senso, pero primeiro, o que se vive na casa, e o que fan, que falan dos pais, ou dos familiares, os máis maiores, influye moitísimo no que logo ti fagas e no que logo ti penses.
Pero a mí, ao mesmo tempo que vos felicito aos novos por estas posibilidades que se vos abren, vos digo tamén que a mí dame moito medo, porque as veces vexo como unha especie de involución. Tanto unha vez me ocorre mirar a televisión e ver esas cousas que están todo o día na tele, non é que se un programa, é que están todo o día destas rapazas e rapaces, porque somos dos que non teñen absolutamente unhos dedos que nin se arrenten na cabeza, que a única preocupación é estar bonitas e bonitos. E entón, preocúpame porque dá má sensación de que están, hai unha parte, por lo menos, son os dos que son unha explicación, pero que hai unha parte de esa subentidade que dá un xeito que está perdendo eso maravilloso que é decir, non, eu son un día, todas as consecuencias, de podo facer, o que queira exactamente igual que ese home que está ahí, ou exactamente igual que ese gay que está ahí, ou que ese trans que está ahí, exactamente igual. O máis importante de todo isto, o resumo de todo isto, é que todos somos iguais, e temos que practicarlo durante toda a vida. Por iso, de verdad, a toda a xente que tedes algo a ver con este tema, e a todas as mulleres, eu vos pediría esta unidade que unimos a humano que unimos a vivir este ano, porque eu estou convencida que os dereitos moitas veces, é unha pena, pero así, hai que arrancalos nas mans do que nos ten. E todos sabemos que o poder económico, hoxe en día, é o que ten os dereitos de todos nós, e eses poderes económicos sexan do tipo que sexan, é aos que as mulleres temos que plantar cara. E que haxa, por exemplo, igual que hai tantas suizas, porque suizas hai máis que homens, pero resulta que o Tribunal Supremo, ou os Tribunais Superiores, ou o Consello Xeral, ou o Consello Xeral, non chega. E xa non falo dos consellos da Administración, e xa non falo dos partidos políticos, porque aproba que non va este ano, por exemplo. Non? Entón, só podo terminar pero pedindo perdón por este rollo que se acaba de meter, pero sobre todo pedindoos que se xamos todos conscientes de que eso temos que conseguir e non somos os primeiros interesados. Creo que vou cambiar un pouco o que tiña pensado abordar, non? Sí que ao largo da historia as mulleres levamos levado adiante moitísimas loitas, implicámonos, e claro, e ao final é como que sempre estamos dando batallas, participando nas movilizacións, participando en todos os foros, en todo no día a día, no noso día a día. E ao final, pois, cando, bueno, pois, cando as cousas empezan a resolverse ou a ir máis ou menos ben, pois resulta que os dereitos das mulleres e as legislacións e todo aquilo que ten, calquera actuación que ten que ver cos dereitos das mulleres sempre queda relegada, non? Ou traballamos moito e damos moita batalla, pero sempre pois, en favor de os homens e as propias organizacións. E claro, cando unha, bueno, chegamos a estas alturas en pleno século XXI e nos encontramos pois coas realidades que temos, pois hai que pararse a pensar que é o que temos que facer ou por onde debemos enfocarnos para seguir avanzando, para poder avanzar, porque é que senón isto é tan extremadamente lento. Que antes falabas tú da legislación, é certo que conseguimos leis importantes, a violencia, a independencia, a introducción das cuotas de participación como unha legislación tamén no ámbito da participación das mulleres no ámbito electoral, non? Pero ao final sempre topamos con iso, sempre topamos con ese patriarcado, con esa ideoloxía patriarcal que antes comentaba Tareixa tamén, que impide que esas leis ao final se acaben aplicando. Porque, bueno, se un
senón non estaría por onde estamos. Entón, eu creo que hai, para mí, é unha prioridade absoluta, nestes momentos, a igualdade. Pero tanto dentro como fora, tanto nos partidos políticos ou nas organizacións das que formamos parte, como nas institucións. Entón, eu creo que dentro das organizacións das que formamos parte é fundamental crear espacios propios de mulleres para debatir, para formarnos, para deconstruir, para agruparnos, porque senón é totalmente imposible, acabámonos queimando ou acabamos aceptando de bon grado o papel de segundonas, porque ao final, neste momento, aínda seguimos sendo segundonas. Por exemplo, eu son como a ti, as cuotas de participación ao principio quedaban, bueno, pensando, bueno, isto vai resolver. Ao final, non ao final, enseguida, me di conta de que era fundamental, de que había moitas mulleres que tiñan ganas de participar e que tiñan, bueno, pois, vontade e que non participaban simplemente porque sempre había un home que valía máis e de que ao final pues, tuvera moitísima menos participación, moitísima menos vontade, moitísimo menos interés, pero sempre había alguén, algún home disposto a asumir o que pues, esa participación, non? E ocupar o lugar que nos corresponde ás mulleres. Entonces, a mí, eso pareceme, como digo, que estamos, seguimos sendo segundonas, porque, efectivamente, hoxe incluso avanzamos moito máis e temos listas paritarias. Ah, pero claro, a verdade é unha parte. Normalmente, as listas paritarias encabezan as os homens. Entón, xa, cando pasamos a segunda fase, que é no ámbito municipal, é moi visible, non? Cantas alcaldesas hai? Seguramente hai moitísimas listas paritarias, pero alcaldesas moi pouquinhas, porque maioritariamente as listas encabezan as homens, nos imos de segundas. Entón, eu creo que a iso hai que dar unha volta, é seguir rompendo ese teito de cristal tamén na participación, non? Entón, eu creo que isto, como digo eu, de bon rollo non se vai facer. Isto non se arregla de bon rollo. Entón, ou temos conciencia as mulleres, tamén dentro dos partidos políticos, que temos que, en calquer espacio mixto no que participemos, que temos que crear esos espacios para reforzarnos e para formarnos tamén. Nós tamén necesitamos formación no feminismo. Eu valoro moitísimo a incorporación das mulleres ao ámbito de participación, da incorporación das mulleres en calquera lista, pero claro, se non avanzamos no feminismo, tampouco vamos conseguir grandes logros, non? Entón, eu creo que ese é un espacio fundamental e eu creo que estamos moi longe nos partidos políticos de ter estes espacios, non? Eu veño dun ámbito que é o ámbito, como sabedes, todo o mundo, do Sindicato Labrego Galego, que, claro, vir do ámbito no que viña eu, de como estábamos traballando o espacio de mulleres, de como nos reforzamos, de como traballamos en formación feminista e como fomos evolucionando as propias mulleres en deconstruir eso no que nos educan desde que nacemos, de que non podemos que nos educamos, que non podemos que xa estamos homens para, pues para todos que están expostos. E fomos rompendo todo eso e chegou un momento onde, cando estatutariamente se aprobou de que tiña que haber paridade 50-50, houbo e hai mulleres dispostas a asumir esa responsabilidade, non? Sin embargo, agora, na formación das candidaturas, en moitos sitios dicen, é que non temos mulleres, é que as mulleres non queren. Non, bueno, pero non é que non queren, porque non, porque sí, é que hai que facer un traballo en autoestima, en deconstruir toda esa cultura machista e patriarcal que nos inculcan desde que nacemos. Non, entón, para mí eso é fundamental, eu creo que ese é un reto que temos as mulleres e que temos que conseguir, ademais, recursos
as organizacións teñen que poñer recursos tamén para pues, contribuir a construir eses espacios. Entón, eso un pouco aí nese ámbito da participación, ¿no? Porque me parece fundamental. Despois, eu creo que no ámbito da legislación, pois, un pouco o mesmo. Eu, un pouco para poñer a realidade do Parlamento Europeo. O Parlamento Europeo, nesta legislatura, a participación, a presencia das mulleres, está un 38%. É unha participación baixa. Estamos falando da Unión Europea, onde parece que todo está andado, non? 38%. Segunda cuestión que o noso grupo é un dos grupos, é un grupo paritario realmente, cando se constituiu no 2014, cando nos inscribimos no grupo da Esquerda Unitaria Europea, Esquerda Verde Nórdica, que son normalmente os partidos de esquerda, e o noso grupo éramos 26 mulleres e 26 homens. Houve algún cambio, porque sempre hai alguna dimisión, somos varias, pero vamos, seguimos mantendo este equilibrio prácticamente toda a legislatura, non? Pero, bueno, despois, por exemplo, a min tocoume, fun a responsable da Comisión de Agricultura de intentar traballar para a transversalización dentro da propia Comisión de Agricultura, e iso foi terrorífico. Terrorífico. Cando presentamos a primeira proposta, pois eran cousas moi sinxelas, era como que a Comisión tiña que dar formación xénero, a Comisión debía ter unha persona contratada para ter esa formación, ou que, por exemplo, cando salimos ás misións a calquera país, que había que ter sempre na axenda ou de encontrarnos ou de ter reunións cas organizacións de mulleres do medio rural, foran, bueno, labregas, das mulleres do medio rural en xeral, e, bueno, todo iso foi como, bueno, que parecía que salían das cavernas, non? Había algo que parecía cavernícola, non? E dicía, bueno, en que espacio estamos, non? Estamos no Parlamento Europeo, unha Comisión de Agricultura, bueno, formada por diputados e diputadas, da igual que fora da agricultura que de outra cousa, tocoume esa, non? Seguro que había outras igual ou peor, non? Bueno, e foi, a verdad, tremendamente difícil, tuvemos que rebaixar bastante os planteamentos para poder aprobar unha proposta, pero ainda así, pues non se cumpliu, pasou, aprobouse máis ou menos a mitad de legislatura, pero ainda así non se cumpliu. Nas últimas reunións, nas últimas salidas da Comisión de Agricultura, por exemplo, non se incluiu ninguna asociación ni ninguna organización de mulleres para reunirnos con ela. Bueno, foi como eso, moi complicado, non? E claro, despois, outra cuestión tamén moi dura no Parlamento Europeo, para vivir no Parlamento Europeo, é ver, por exemplo, a extrema dereita, non? Que está presente tamén no Parlamento Europeo, as súas, bueno, pois, algunha intervención de algún diputado donde, pois, xa dicen directamente na sede parlamentaria que as mulleres temos que cobrar menos cos homens. Esa foi unha afirmación feita por un elemento de extrema dereita no Parlamento Europeo. Quero dicir que estamos, pois, nunha situación de que nos queda moita batalla por dar. Son exemplos e que, pero bueno, que están aí. Vemos como o primeiro objetivo da extrema dereita somos as mulleres, e vimos tamén no debate para a constitución do Parlamento en Andalucía, para a investidura no Parlamento de Andalucía, onde o primeiro que se puxo encima da mesa, e ademais teñen cómplices, porque xa non é seguridade, é que teñen cómplices dentro da dereita que aceptan tamén poñer os dereitos das mulleres encima da mesa e negociar sobre os dereitos das mulleres. A mí iso pareceme terrible, e ademais eu creo que é unha prioridade dentro das organizacións, pero tamén nas institucións. E xa
non podemos permitir que pase isto nas institucións, pero tampouco podemos permitir que cheguen maltratadores ás institucións. As institucións teñen que elaborar e teñen que aplicar a legislación. Non podemos consentir. No Parlamento Europeo denunciáronse casos de violencia e de acoso sexual e constituíuse unha comisión dentro do propio Parlamento que non avanza prácticamente nestas cousas. Por que? Porque está controlada e porque non hai o suficiente vontade como para tirar para diante con estas cousas. E foi nesta legislatura, non estamos falando de hai 20 anos, estamos falando desta legislatura e estamos falando do Parlamento Europeo. Que, eso, claro, eu fun a unha visita da Comisión de Agricultura a Bulgaria e alucinei. Levaronos un día a ver, bueno, a un pobo e había unha cidade, non? Un pobo rural e había un alcalde que nos estuvo ali contando as maravillas da súa cidade e nesa cidade, pois, unha das, digamos, unha parte importante da economía pois eran os traxes de noiva, non? Entonces, bueno, pois tiñan toda unha parafernalia para comercializar e moitas xente e tal, non? Entonces, bueno, pois unha das cousas que, bueno, pois, o alcalde aquí todo, bueno, todo vendendo a cidade e tal, e dixo, bueno, e temos mulleres moi guapas, veñen ustedes aquí. Dicir, o propio alcalde, pois, utilizando que tiñan mulleres guapas como un reclamo para, bueno, pois estas son as realidades as que nos encontramos, por eso me parece unha prioridade o traballo en igualdade, e para nós é unha prioridade tamén para o Parlamento Europeo, para a actividade no Parlamento Europeo. E vou así, con tema de violencia tamén, decir que, claro, que intolerable. O outro día, este sábado, enterámonos, o viernes enterámonos, que, por exemplo, o Concello de Curtis, o Partido Popular, este Partido Popular, pois vai un home que foi condenado por violencia machista. E, bueno, pois seguimos tendo este nivel de tolerancia. Eu creo que ten que haber tolerancia cero na sociedade e nas institucións, porque as institucións son quen teñen que elaborar e aplicar as leis, non? Entón, xa un pouco para rematar, tamén me parece fundamental que eu valoro moito as leis que fomos conseguindo porque son a resposta á loita feminista, son a resposta á loita das mulleres. Pero tamén me parece que temos que seguir dando a batalla para que a legislación que temos se aplique e hai que seguir avanzando, hai que seguir facendo, seguir avanzando. Eu creo que hai que, por lei, tense que poñer fin á fenda salarial e á fenda de pensións. A mí que iso parece un básico. Tense que poñer fin a moitas situacións que ainda estamos vivindo, pero tense que aplicar o que hai. No ámbito laboral, as mulleres labregas, foi unha loita que encauzou as mulleres do Sindicato Labrego Galego desde hai moitos anos. Bueno, pues, no 2011 conseguiron que se aprobara unha lei de titularidade compartida para pues, recoñecer dentro do ámbito da explotación agraria familiar os mesmos dereitos que os homens, non? Os mesmos dereitos para os dos membros da parella. Bueno, foi unha lei que se aprobou no 2011. Estamos no 2019 e só se tramitaron 18 titularidades compartidas. Por que? Pois porque, bueno, tamén chegou o PP, despois, bueno, os medios que se van poñer non se puxeron. Pero aparte de non poñer medios, non se está facendo absolutamente nada, nin para divulgala, nin para que os funcionarios e funcionarias que teñen que aplicar que faciliten as cousas ás mulleres. Chegan a Facenda, por exemplo, e desincentívanas. Entonces, claro, é que é unha batalla, a lei de violencia exactamente o mismo. Ten que haber personal formado no ámbito da aplicación de calquera lei, nos xulgados, en todo o funcionariado ou todo o personal que ten que aplicar as legislacións a favor dos dereitos das mulleres, ten que haber formación con perspectiva de xénero, porque senón é imposible. E para mí, esa ten que ser unha prioridade. Eu creo que en calquera institución na que entremos temos que plantear como primeira prioridade, primeira urxencia, avaliar
como se está aplicando a legislación, que é todo está fallando, porque non estamos avanzando, porque senón non habería a sentencia de Romanada, non habería só o proxecto incorporacións, non habería a enorme fenda que hai pois nos salariales de pensións, non estaríamos vivindo estas situacións, porque estamos no século XXI, estamos no século XXI, e a loita das mulleres se eleva unha trayectoria grande, e eu creo que temos, e xa remato, que fortalecernos e tamén que empezar a debatir cuestións de fondo, porque a miña experiencia tamén me dice que as mulleres somos moito máis receptivas para facer propostas e para asumir propostas e políticas que realmente van transformar a sociedade, que realmente van transformar o modelo de producción capitalista. E, de feito, se observamos en que loitas están implicando as mulleres fundamentalmente, en loitas que teñen que ver coa calidade de vida e en loitas que teñen que ver coa vida en sí, non? E co ambiente, coa vida en xeral no planeta. E eu creo que, bueno, temos un papel moi importante e temos que coller o futuro nas nosas